Primeiro, me permiten, volvo a insistir, non pasou todavía tanto tempo na boa coordinación e na boa xestión que se fixo nos diferentes niveis polos que atravesamos nesta crisis de emerxencias, cando se produciu o apagón, despois nivel 2, despois nivel 3. En todo momento hubo o que creo que ten que haber, o que os cidadáns esperan, que é unha coordinación, todos traballando conjuntamente, cada un dando as órdenes no ámbito que lle corresponde no momento, pero ao final todos co mesmo objetivo, que todo funcionara axeitadamente nunha crise que non sabíamos cando iba a rematar. A incertidumbre aquí era total, todos esperábamos que volvera a enerxía, que se restableceran as comunicacións, pero mentras había cousas fundamentais que había que manter funcionando e afortunadamente mantéronse, e eu volvo a agradecer os que o fixeron posible, que foron todos os profesionais da sanidade que estaban nos centros hospitalarios, objetivo prioritario, nas residencias, objetivo prioritario, todos os forzas e corpos de seguridade que estiveron traballando para garantir a seguridade nun momento moi complicado, todos os técnicos das compañías eléctricas que traballaron contra reloxo e moitas veces de xeito manual para restablecer a enerxía, bueno, en definitiva, todos os que dunha maneira ou outra, os distribuidores de combustible que foron fundamentais nestes días, volvimos a ver esa importancia de ter todo isto preparado. Agradecerlle a todos todo isto, e agora que a situación pasamos unha noite tranquila, estamos outra vez na vida normal, polo menos na vida que levábamos antes do apagón. Efectivamente, vais a reunir ahora, uns poucos minutos, o CECOPI, o comité formado para xestionar a emerxencia. Estábamos no nivel 2 dende onte a tarde, que o rebaixamos do 3 ao 2, e agora a previsión, van facer un balance de situación, e se todo está como estaba pois hai moi pouco tempo, cando me pasaron os meus datos, xa rebaixalo a nivel 1 e xa en teoría e en boa lógica disolver o comité e, polo tanto, dar por rematada esta emerxencia, entre outras cousas, permitir que a Unidade Militar de Emerxencias, que no nivel 2 permanecía aquí en Galicia, os que se desplazaron a noite do luns a martes, pois se podan retirar tamén, e agradecerlles o seu traballo durante estas horas. Bueno, agora hai que extraer moitas ensinanzas, ver cousas que ainda se poden facer mellor, todo se pode facer mellor, e, polo tanto, eu mesmo lle decía aos diferentes departamentos da Xunta de Galicia que estiveron directamente concernidos, todo o que ten que ver con industria, con sanidade, con servicios sociais, con emerxencias, que aprendamos de este episodio que ninguén esperaba, e vexamos as cousas que ainda podemos facer mellor, que creo que nos pida a xente, e, sobre todo, necesitamos saber que pasou está claro, pero, sobre todo, por que pasou, cales foron as causas. Xa pasaron moitas horas e seguimos sin saber, hai un cruce de declaracións, de insinuacións que non aclaran nada. Necesitamos aclararlo, sobre todo para asegurar que isto non pode volver a pasar, ou polo menos facer todo o posible para que non pase. Eu agardo que a partir de agora isto empece, e as explicacións que non recibimos empecemos a recibilas con sustento técnico. Además, necesitamos a xente, necesita saber realmente que pasou. Deu un exemplo de comportamento cívico, de manter a tranquilidade nun momento moi difícil, e agora creo que iso se ten que ver correspondido con que aqueles que nos poden dar as explicacións nos las den a todos para, insisto, intentar que isto non volva a pasar nunca máis.